Pois para mí é un foco de cultura, é un punto de encontro e un punto de irradiación da cultura galega. É unha institución pendente de o que está correndo na cultura de Galicia en moitos eidos do campo cultural e que ten unha voz que decir, que falar tanto sobre o problema da lingua como o problema da arte, como o problema da cuestión social, etc. Eu penso que esa labor que é fundamental dentro dunha sociedade e dun país como é Galicia, pois é a labor, a tarefa que ten o Consello da Cultura. Bueno, pois é unha sección que abarca, digamos, o que entendes agora como cultura visual. É dicir, se antes as cuestións da arte estaban centradas nas artes plásticas, en as categorías tradicionais, hoxe é evidente que hai unha creación de imaxes, de reclamos artísticos de outra índole, de outro, ao mellor, obxectivos, o mundo propio da arte, pero que perteñecen xa plenamente a eso que entendemos como artes visuais contemporáneas. Por exemplo, o cómic, por exemplo, o cartelismo, por exemplo, certos documentais cinematográficos. É dicir, todo o mundo da creación visual, en xeral, pertenece a nosa sección de artes visuais. É dicir, non lle temos medo a esos eidos marxinais que ten o mundo da arte. Non somos ni tan académicos ni tan ríxidos neso, non? Porque pensamos que todo pertence á creación humana. Foi a primeira toma de contacto real co mundo da arte, é a primeira postura de compromiso que debe ter o Consello frente ao desenvolvemento dos obxectivos políticos e todo isto. Como sabedes, se crearon moitos museos sin programa, sin saber moi ben para que era, simplemente pois para recordar a memoria do político correspondente do edificio, un edificio sin contido, como se fan moitos en Galicia. Este museo chamouse desde o principio de arte contemporáneo, pero non sabíamos, non había unha sola obra de arte, non había nada. Entón, o Consello reuniu a toda unha serie de expertos de toda España, directores de museos, críticos, comisarios, historiadores da arte, e vino pois a representación máis significativa, porque en ese momento todos os países de España estaban intentando crear cada un o seu propio museo. Algúns xa existían, como Iván de Valencia, que para nós era un exemplo modélico que se podía seguir en Galicia. E así foi, estuvimos tres días de debate con todos eses especialistas, uns na mesa de directoria, vamos a decir, pero outros no público. Foi un debate moi intenso e moi productivo que quedou recollido neste libro, nestas actas, e que foron un pouco o faro por lo cal, a partir de aquí, íbase a guiar o Centro de Arte Contemporánea. Todas as condicións que se puseron como fundamentais nese debate quedaron para o futuro do que debía de ser o Centro de Arte Contemporánea. Hai que pensar que estaban desde arquitectos, como o propio Álvaro Siza, que decía, a mí non me dixeron para que era isto, pero eu tirei para adelante o fixen. Hasta Montaner, por exemplo, que é o experto maior que hai hoxe en España sobre o mundo dos museos, directores de museos, da Thyssen, do Iván, de todos estes museos que entonces empezaban, crítica como Gloria Moure ou como Estrella de Diego, como tanta xente que se reuniu aquí en Santiago, chamada polo Consello, aínda que despois a Xunta asumiu
esas xornadas axudounos a publicar o libro, pero en ese momento que tomo unha postura de compromiso, de debate e de racionalidade sobre o mundo da arte, sobre o que iba a pasar co Centro de Arte Contemporánea, foi o Consello da Cultura Galega, evidentemente. Eu penso que, antes preguntábame, que a labor do Consello é esa, unha das laboras dos eidos é ese, precisamente, esos informes. De xeito que logo facemos moitos máis encontros, sempre con temas de actualidade, sempre vendo que eran os problemas de cada contexto, desde, por exemplo, arte e identidade, con unha fórmula que xa fai como logotipo, que é arte máis, con o signo máis, arte máis espacio público, arte máis grandes eventos, arte e crise social, arte e narrativa gráfica, que é o mundo do cómic, es decir, que vamos atendendo a todos esos aspectos que teñen, en xeral, tanta relación da arte coa sociedade. Ademais, pretendemos traballar desde un punto de vista, digamos, de rigor e de profundidade. Nós non somos creadores, somos máis teóricos, aínda que veñan creadores tamén a traballar con nós. Desde esa cuestión se debate en cada unha das reunións que temos. Hai que pensar que estamos todos metidos no mundo da arte, entón son problemas que temos todos na cabeza. Xa falamos antes da Atalaya. Para mí, a Atalaya é un punto fundamental da sección das artes visuais. A Atalaya recolle como se fora unha enciclopedia, unha nómina de artistas vivos, que máis que con un texto, con críticas e tal, recolle a súa obra con imaxes. Cada vez vai facéndose máis ampla, pero a Atalaya non só é esta enciclopedia, vamos a dicir, de artistas, que a mí interesábame moito porque pódense ver en Nueva York, é dicir, é un órgano de difusión, volvo a insistir, que é a laboura do Consello da Cultura Galega. Entón, aí están xente moi xoven e estamos por 100 creadores en este momento, pero aparte deso, a Atalaya recolle por o miúdo acontecementos artísticos que están ocurrindo en Galicia, por exemplo, en museos, por exemplo, as exposicións dos espacios expositivos, de galerías, de institucións, e dá conta a todo o mundo tamén, a todo o planeta, da ambiente, do contexto artístico que se está desenvolvendo en Galicia. Esa, para mí, é unha aposta de futuro, o mesmo que recolle publicacións, o que recorre, sempre do ámbito galego. Entón, eu creo que iso hai que mantenelo, porque é unha web, hai que enriquecelo e hai que darlle unha maior difusión a esta web. Este, para mí, é un dos retos do futuro.